Boas tardes a todos. Gracias a Carlos por chamarnos artistas. Empezamos ben. Bueno, vamos a presentar entonces o libro sobre Alejandro Viana, que tío bisavó, se non me equivoco, non de Roberto. Que, bueno, si algunha vez o ledes ou se o lestes, a verdade é que cando empezas a lelo dá a sensación de que estar falando de alguén de lexos, non? Incluso a mellor de a xente que vos gusta un pouco sobre a nosa historia, a historia de España, sobre todo sobre a Guerra Civil, da sensación de que estamos falando dunha persona de lexos, pero en cambio é unha persona pois moi cercana, non? Porque é unha persona de aquí de Pontevedra, sobre iso vai nos a falar Roberto. Eu tuve a sorte de lelo. A verdade é que, como dixen antes, vaise meter a fondo Roberto nel, pero eu, polo menos, a impresión que a mí me causou, sinceramente, é que unha vez que empezas a lelo vaste dando cuenta, sobre todo, do traballo de investigación que hai detrás, non? Porque ten unha cantidad de datos pero impresionantes, e ademais o que máis me gusta, sinceramente, que están de alguna maneira corroborados donde se pode verdadeiramente contrastar, ou ben no museo ou ben noutras zonas, donde non é algo que Roberto se inventara, non? Senón que é algo que está contrastado, está aí, e que te das cuenta de o traballo de investigación tuvo que ser considerable. Pero unha das cousas que máis me chamou a atención, tamén xo teño que dicir, é o difícil que che tuvo que ser conseguir esa documentación, porque no momento que esas cartas que vades a topar por aí e outra serie de temas que se falan aí, supoño que a xente que tuvo esa documentación correu un riesgo gravísimo tendo esa documentación aí, porque con bastante menos cousas fusilaron a muchísima xente que a ter ese tipo de documentación que tiña, non? Entonces supoño que tuvo que ser dificilísimo, que en moitos casos, estamos falando xa de personas seguramente dunha certa edad, pero que ainda tiñan o medo no corpo daquela época, e que se entregaran ao final, non? Porque supoño que iso estarían moi escondidas en algúns sitios que ao mellor xa nin sabían delas, non? Tenían que ser, en algúns casos, pois familiares ou tal, non? Entón, sinceramente, a min, a parte xa da historia en sí, non? Que son libros que todos debíamos conocer, desde o meu punto de vista, non? Porque a veces, cando pasan cousas recientes, como se están falando agora deste cambio de sacar de sepulturas, como foi o outro día de Queipo de Llano e todas estas cousas, non? Que a veces hai xente que ao mellor pois non o entende, non? Porque ao largo dos anos se separan ao mellor esas figuras dos represaliados que foron ali. Ao mellor lendo libros como este, pois o entendíamos mellor de por que iso xa se tiña que haber feito hai moito tempo, non? Fora do bando que fora, non? Jamás deben estar os asesinos coas víctimas, e iso foi así, fora do bando do que fora, non? Entón, sinceramente, eu nunca falara disto con Roberto desde o día que o comprara, e sinceramente a min me causou unha impresión que, xa te digo, a parte de que a min me gustan eses temas, non? Pero que incluso penso que a xente que ao mellor non está tan metida nese tema, que é unha documentación importantísima por iso, porque hai testimonios aí que eu nunca pensei que foran capaces de conservarse e que estuveran en algún sitio metidos, e que alguén os pudera sacar a luz, non? Non me extraña, por outro lado, que este libro levara ao premio de investigación Antón Losada Diéguez, non? É un premio moi importante, sobre todo a investigación, e despois do traballo. Pasa que, bueno, somos así medio parecidos, non? Estamos metidos en 50.000 historias, e non sei onde carallo pode sacar este home o tempo despois da profesión que ten a política, e ser capaz de escribir un libro de semejante envergadura coa cantidad de documentación que ten aí, non? Por lo tanto, eu paso ya a... Quero felicitarte porque efectivamente a mí me causou unha impresión fabulosa, e non é por facerche a pelota, que sabes que non é o meu estilo, Paso ya o tema a Roberto, porque ele é o que se vai encargar de explicarnos como foi capaz de conseguir iso todo. Moitas grazas, Luis. Grazas.
Bueno, boas noites a todos e a todas. Moitas grazas ao Centro Cultural de Xinzo por facilitarnos poder facer hoxe aquí este acto, a Carlos Anieves tamén, que foi tamén que se encargou durante estes días de botar unha man para que pudéramos facer aquí este acto, a Luis pola súa presentación. Antes de comenzar a exposición, vamos a poñer un audiovisual de 2 minutos que en imaxes, pois de alguma maneira reflexa o que foi a vida do meu tío bisavó, de Alejandro Viana. É un tráiler dun libro, digamos, un traballo máis que fixo aquí o seu veciño Emilio. Aquí está, ahora. Vamos a ver se vai agora isto. Vale, perfecto. Bueno, boas noites de novo. Eso me empezou estas charlas comentando que para mí facer este traballo foi realmente o máis importante que probablemente fixe na miña vida, non? Creo que hai como un pouco de eco, non? Vou poñer aquí un poquinho máis atrás. Sí, no, pero aquí retumba un pouco, non? Parece que fai así un pouco de eco, non? Eso seguro. Bueno, decía que para mí foi o máis importante que fixe na miña vida, non o feito de publicar un libro, que tamén é a primeira que o fago, senón o feito de recuperar do esquecemento a vida do meu tío bisavó, non? Para min o traballo de investigación foi casi como estar resucitando un morto, foi a sensación que me provocou ao longo dos anos, conforme iba avanzando, iba descubrindo cousas dun personaxe que de primeira era totalmente descoñecido para min, e tive un pouco esa sensación, non? De alguén que estaba morto, no sentido máis duro da palabra, morto, esquecido, sepultado no olvido por completo, e esa sensación de que o traes como a vida, non? O volves a darlle vida a un xeito, non? Eu, aínda que non sabía casi nada de Alejandro Viana, sempre coitei falar xa dende moi neno, cando iba á casa do meu avó Ponciano Mera Viana, que era o seu sobrinho, algúns o mellor aínda vos acordaredes del, este home que vedes aquí á esquerda, con frecuencia na súa casa el facía referencia ao tío Alejandro, o seu tío, que fora deputado, e iso era un motivo de orgullo na familia, non? Tivéramos un familiar deputado, un tío e que morrera en México. Pero nada máis que iso, non había máis información, non entraba máis detalles, nin máis fonduras, nin de que fora deputado, nin por que morrera en México.
E así foron pasando moitos anos ata que, grazas a meu avó, que o mantivo na memoria, pois, cando eu xa ten unha certa formación política, unha certa formación histórica, e un sabe que México foi o destino da maior parte dos exiliados republicanos, pois un día de casualidade, pois estamos falando xa do ano 2000, eu xa tiña casi 30 anos, pois de casualidade fixen a ecuación e dixen México, destino dos exiliados, a ver se foi deputado republicano e morreu México en condición de exiliado. E decidí preguntarlle ao meu avó, que me confirmou que efectivamente fora así. Pois o meu avó, ao final de alguma maneira, é que nos trae a Alejandro Viana ao presente e que nos conecta con ese pasado, pois eu tamén puxen esa foto ao lado, que é o meu avó no frente de Teruel. O meu avó foi mobilizado no bando franquista e no ano 38, no frente de Teruel, esa imaxe que vedes aí. Bueno, cando o meu avó me confirma que efectivamente o seu tío fora deputado republicano e morrera a México como exiliado, entón sacou dun caixón que tiña unha carpeta guardada con este recorte de prensa do Faro de Vigo do ano 97, nestas crónicas sobre a historia de Vigo, onde se falaba de Alejandro Viana, que foi un personaxe moi destacado na vida social, política e empresarial da cidade no primeiro terzo do século XX, e ademais se engadía, na parte de abaixo noticia, unha pequena información sobre un papel importante que tivera nos primeiros meses do exilio en Francia, cando cruzaron os Pirineos, axudando a moitos refugiados para poder escapar rumbo a América. Bueno, era pouca información, pero entre isto, algunhas fotos que aínda conservaba de Alejandro Viana, meu avó, e algunhas cosas que mecanografara él de cuestións que escoitara ou que sabía da familia sobre a súa trayectoria, foi suficiente para decir, bueno, que hai que investigar e que profundizar na figura de Alejandro Viana e saber quen foi, non? Entón, a partir de aí, empezou xa un traballo de investigación, estamos falando do ano 2000, empezou un traballo de investigación que primeiro me leva a falar coas persoas que aínda vivían naquel momento, que o coñeceran, os seus sobrinhos que aínda vivían como o meu avó, outros familiares, a través dos que, por certo, conseguín, entre outras cosas, moitas fotografías, concreto unha sobrinha política del que me regalou un álbum con unhas 50, 60 fotos, que é toda unha xoia de fotos dos anos 10, 20, 30, hasta o ano 52, que Viana morre en México. Aquí vedes algunhas desas fotografías que conseguí na investigación. Co tempo lamentei ter feito tan tarde esa ecuación, porque logo fui dando conta de que moitas persoas que o coñeceran morreran xa na década dos 90 e xa non tiña oportunidade de rescatar o seu testimonio, que teria tido seguramente moitísimo valor. Bueno, unha vez que xa teño toda a información a través das persoas que ainda había, algúns exiliados que todavía vivían no ano 2000 que tamén o trataran e o coñeceran, empecé xa outra vez a investigación en arquivos, non? En arquivos en Galicia, en España, en Madrid, en Salamanca, en Bilbao, en Portugal, en Francia, en México, moitísimos arquivos que me fixeron ver que Alejandro Viana deixara un rastro documental espectacular ao longo da súa vida. É dicir, deixara como milleiros e milleiros de pezas dun puzzle, porque ao final a súa vida a mí se convertiu como unha especie de puzzle, onde empecé con moi poquinhas pezas e iba topando, íbamos completando toda unha vida intensa e impresionante. Información, como digo, en arquivos oficiais, arquivos de partidos políticos, de fundacións, arquivos particulares, información incluso en libros, non? Que era algo que nin podía sospeitar, libros como estes que vedes aquí, memorias de exiliados, persoas que ao chegar a América, tanto persoas moi famosas e recoñecidas políticamente, como persoas máis anónimas que ao chegar a América decidían escribir a súa experiencia na Guerra Civil ou nos primeiros meses do exilio en Francia e publicar un libro, unha especie de autobiografías ou de memorias, donde en moitos casos atopei moitísimas informacións sobre Alejandro Viana de exiliados que o coñeceron, que incluso saíron grazas a él de Francia e que logo, ao contar as súas vivencias, pois facían referencia a Alejandro Viana, incluso en situacións como este libro de Mi exilio, de Ramón López Barrantes, que fora o presidente do Banco Exterior de España, donde nos conta, por exemplo, como se encontra con Viana, que estaba facendo Viana, que pensaba e sentía Viana en Burdeos no ano 40, cando entran os nazis en Francia, non? Que gracias a este libro descubriu o que facía, o que pasaba Viana nese momento, senón non tería ninguna outra información porque non atopei ningún outro tipo de fonte informativa e, como digo, estes libros tamén foron pezas esenciais para completar ese puzzle impresionante, non? Bueno, depois de 10 anos, donde, por exemplo, se atopa moitísima documentación en hemerotecas, o Faro de Vigo, el pueblo gallego, hasta o ano 36, iso era casi a diario en épocas, en décadas como a década dos 20, donde ele está no Concello de Vigo, prácticamente a diario salía Alejandro Viana na prensa de forma moi habitual, non?
Como digo, o gasto documental é inmenso e xuntei milleiros e milleiros de documentos en apenas 10 anos e xa había material de abondo para dicir, bueno, isto todo hai que convertirlo ahora nunha biografía, hai que contar a vida a partir de toda esta información que estaba desperdigada. Bueno, fixen un primeiro traballo biográfico, digamos como un traballo académico, moi denso, moi extenso, tan extenso que este libro ten 260 páxinas. Se o traballo de investigación completo que teño feito o pasáramos este formato, estaríamos falando dun libro de 1400, 1600 páxinas, o que nos dá unha idea da cantidad de información que se puido atopar sobre a vida de Alejandro Viana. Bueno, como digo, fago ese traballo, me sirve para ler o meu avó, que aguantou hasta o ano 2013 con 101 anos e unha lucidez impresionante, e eu contei por capítulos durante varios meses, para que coñecera en detalle toda a historia, que para era descoñecida na maior parte de toda a súa dimensión, e para que disfrutara de saber quen fora o seu tío bisavó, con todas as consecuencias. E, aínda que poda parecer, ou se poda pensar que o traballo de investigación remata aí, o traballo de investigación non rematou, nin creo que remate nunca, Aínda me siguen aparecendo cousas con frecuencia de Alejandro Viana, por poñer un exemplo, e isto é como consecuencia, sobre todo, dos avances técnicos que ten habido nos últimos anos, todos estes procesos de digitalización que se están facendo nos arquivos, de digitalizar todos os documentos e poñelos en internet para que calquera persoa por acceder a eles, facilita moitísimo a investigación. Antes había que ir necesariamente presencialmente aos arquivos, botar ali moitos días ou semanas, buscando a veces un pouco a cegas, en caixas, e tal. Ahora, moitos documentos se poñen, como digo, a disposición da sociedade a través da digitalización, a través de internet. Non hai moitos anos, facendo búsquedas que fago periódicamente en internet de Alejandro Viana, de repente descubro 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado. Bernardino Machado fora o presidente da República Portuguesa, que se tivo que exiliar nos anos 20, a finais dos anos 20, a Galicia, cando empeza a dictadura de Salazar en Portugal, e estas cartas me revelan que Alejandro Viana fora o anfitrión de Bernardino Machado no seu exilio en Galicia, que Alejandro Viana se encargaba incluso de comprarlle os zapatos ás súas fillas, porque contan algunha destas postais, que se encargaba de pagar o aloxamento, a pensión a exiliados portugueses en Vigo. Eu non tiña nin idea, a mí nunca se me tería ocurrido ir a Fundación Mario Soares, en Portugal, o arquivo Bernardino Machado, a buscar información sobre Alejandro Viana, porque eu non tiña ni a máis mínima idea, ni a máis mínima pista ou indicio de que Alejandro Viana tivera algún tipo de relación con Bernardino Machado. O feito de que escanearan esas cartas, as colgaran en internet e puxeran cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado, fixeron que simplemente poñendo dúas palabras, de repente me atopara con algo que non era unha peza do puzzle que eu botara en falta, pero ao final foi unha peza do puzzle que enriqueceu máis esa asombrosa vida. Bueno, estamos xa entón a principios da década de 2010 e con ese traballo feito había necesidade de dar a coñecer a Alejandro Viana. Se non podía quedar simplemente no ámbito da familia, había que intentar achegar a figura de Alejandro Viana a máxima poboación posible. Iso obrigaba a escribir un libro, non? Claro, escribir un libro implicaba varios retos. O primeiro, resumir o traballo, porque claro, publicar un libro de 1400 páxinas, ou de 800, ou de 400, para que non cho lea ninguén, cho compren 4 amigos por compromiso, poñan nunha estantería pa encher e facer bulto, e che lean como moitas 10 primeiras páxinas e aguantan tanto. Entón, o primeiro era resumilo, porque do que se trataba era de conseguir que a xente o lea, que chega a máxima xente posible. Bueno, de resumir, a mí se me dá mal, espero xe non dar exemplo, e ainda por riba, cando estás falando dunha historia que é apaixoante por un lado, porque é unha historia épica, sobre todo nesta parte final, non? É casi como unha historia de película, donde todo che parece importante, non sabes moi ben que recortar. Además, tes a sensación de que ao recortar estás privando a xente de información que ti sabes e que crees que sería interesante que todo o mundo a coñecera, non? Bueno, ainda así, o reto conseguiuse porque, como digo, se baixou a 260 páxinas, que é unha dimensión asequible, un libro que se lee nunha semana sin gran esforzo, con bastante rapidez, non? É certo que se conseguiu resumir a costa de reducir o libro a unha parte moi pequena da súa vida, que é do ano 36 ao ano 52, os seus últimos 16 anos de vida, pero viveu 75 anos. Entón, hai unha parte grande da súa vida tamén moi interesante, non tan épica de película, pero tamén moi interesante antes da Guerra Civil, que aquí se liquida nunha páxina simplemente para que o lector saiba quen era Alejandro Viana no ano 36, porque o libro empeza no ano 36, pero el nacera no ano 1877 e xa tiña unha vida longa vivida e moi intensa, non?
Bueno, como digo, conseguiuse resumir e o segundo reto era intentar facelo ameno. Cuestión tamén complicada, difícil, primeiro porque os ensaios e as biografías por si mesmas non é doado que podan ser entretidas, e segundo porque eu de dotes literarias, nada, eu fago demandas xudiciais, algunhas notas de prensa e fora disso non teño moita máis capacidade literaria, non? A mí me preocupaba moito ese reto porque eu me daba conta que tiña unha gran historia, non? Porque a historia era unha gran historia, e os que a leestes pois seguramente coincidedes comigo, non? Sí, sí. E tiña o medo de dicir, a ver se vou a estragar unha gran historia por non saber escribila e contala ben, non? E depois dalle moitas voltas, porque non sabía moi ben como facelo, un día decateime de que era máis sinxelo do que parecía. E se finalmente o libro é ameno e entretido, que é o que di a xente que o leo, que se lee rápido, que é moi así áxil, non é tanto mérito meu como mérito dos materiais que atopei, deses centos de cartas que comentaba antes Luis, eses libros, esas memorias, os documentos oficiais dos servizos secretos franquistas, etcétera, etcétera, que son documentos que me permitiron poñer a falar os protagonistas no libro. Para que vou estar eu contando a historia? Na medida do posible, pon a falar os protagonistas, que sexan eles os que falan en primeira persoa, de maneira que casi parece unha novela por momentos, porque hai esas cartas cruzadas donde diferentes personaxes están falando, pero está baseado en feitos históricos, non é nada inventado, e dá esa sensación por momentos casi de unha novela, entre que é épica e ten ese ritmo da propia correspondencia e outros documentos, pois iso favorece moito que fora un traballo, pois, para ser unha biografía, pois bastante asequible e fácil de ler e entretido, non? Como digo, un documento é un libro donde todo o que se conta, incluso que eu conto como narrador en certos momentos, son cousas que están todas documentadas, excepto que non se explica de onde sale todo o que aí se contas. As únicas fontes que se citan aquí expresamente a pé de páxina son as que se reproducen literalmente, cando se poñen literalmente cousas. Logo eu fago afirmacións como narrador que algún poderá decir, bueno, e de onde saca este home este dato, esta información? Logo explicarei como se pode solucionar esas dúbidas que se podan suscitar. Bueno, e como decía, todo baseado en feitos históricos. Eu non me tomei ninguna licencia artística, ainda que a veces poda parecelo. Hai unha pasaxe, por exemplo, cando Viana escapa de Figueras rumbo a Francia en coche, donde se di que hai ametrallamentos polo camiño e tal, e se di que ese día era un día soleado. Iso non é que eu me invente que sería soleado para que quede así bonito, non? Tomándome unha licencia artística. É porque hai unha fonte, como a fonte oral, que está en YouTube, máis colgada, unha persoa que estaba nese momento con Alejandro Viana vivindo esa situación, que di que ese día era soleado. Co caso de unha persoa que estaba ese día ali, non vamos a poñelo en cuestión e en dúbida, non? E logo, o terceiro reto era atopar que eu o publicara. Tiven a sorte de atopar a editorial Belagua, unha editorial de Vigo, que apostou de forma entusiasta polo proxecto, fixo un gran traballo, porque o libro é un libro bonito, é un libro que está moi ben maquetado, un libro moi agradable para ler tamén en canto a súa presentación, máis alá do seu contido, e ademais esa aposta polo proxecto e polo libro levounos incluso a que hai un mes escaso a editorial sacou unha nova edición traducida ahora ao castelán, para poder chegar coa figura de Alejandro Viana tamén ao resto de España e a América, onde hai moitos descendentes deses exiliados que saíron de Francia grazas a Alejandro Viana. Bueno, decía antes que para non privar a xente, e sobre todo os investigadores, que como a min sí que agradecemos eses tochos cando estás investigando sobre algo, porque podes atopar cousas de detalle e de interese, e tamén para, ao mesmo tempo que a xente poda saber de onde sale toda a información que aquí se di, cando non sempre se cita a fonte, o que fixemos, a solución que lle demos foi moi sinxela. Foi facer esta páxina web moi básica, pero moi útil para o objetivo que se persigue, que é www.alejandroviana.gal. Aquí están colgadas, por exemplo, todas as fotografías que atopamos durante a investigación, que son dúcias de fotografías que tamén sirven para que calquera persoa poda identificar personaxes que salen nesas fotos que eu non sei quen son, xente que sale con Alejandro Viana nesas imaxes, e aquí próximamente estará tamén colgado e disponible para todo o mundo o traballo biográfico completo, é dicir, ese traballo do que xurdiu este libro como un resumen, non? Co cal, calquera que quera ter toda a información, ler o traballo inteiro de que trasladado isto en 1400 páxinas, aí o vai ter disponible, e calquer investigador que este investigando sobre esta etapa pode atopar aí cousas de outros personaxes que lle poden ser de utilidade. Bueno, decía ao principio, ou decía antes, que o libro comeza a contar a historia de Alejandro Viana no ano 36, aí onde empeza realmente a historia que se conta no libro.
pero no ano 36 Alejandro Viana tiña 59 anos, casi 60 anos, non era un rapaz, xa tiña unha vida e unha vida longa e intensa vivida. Por iso, nestas charlas, me paro un pouco máis a explicar quen era Alejandro Viana no ano 36, porque calquera lector vai poder entender moito mellor o que pudo significar para Alejandro Viana o que acontece no ano 36, o golpe de Estado e todo o que vai vivir despois, sabendo quen era Alejandro Viana, cal era toda a súa trayectoria anterior. Bueno, Viana naceu en 1877 na Praza Maior de Pontareas, alá ao fondo, naquelas casas que hoxe en día xa están prácticamente todas caídas, nunha familia moi humilde, e el con 14 anos marcha, bueno, máis que marchar o mandan para Vigo a traballar, porque o rapaz destacaba, eso antes se acordaba o meu avó, porque se contaba na familia, porque era un rapaz que se mira que tiña aptitudes, aínda que non estudara, non tiña formación, e o mandan para Vigo para traballar en negocios dunhas familias ponteareas coñecidas e moi adiñeiradas, os Arbones, os Garra, Castellanzuelo, familias, como digo, moi ben posicionadas en Vigo. El se marcha para ali a vivir, en concreto, na casa de Amado Garra, que todos coñecemos, que ten unha rúa en Pontareas, o líder agrarista, que é da súa edade, basicamente, comparten, digamos, a posadolescencia xuntos, e el, neses primeiros anos en Vigo, vaise formar no círculo mercantil, de forma un pouco autodidacta, en cuestións contables, en temas empresariais, mercantis, etc. Tamén vai aprender francés, e iso o vai levar, coas súas capacidades, ademais, a que con 22 anos se converte en apoderado, en xerente desta empresa, que era unha empresa tamén desta familia, do marido dunha irmán de Amado Garra, que se chama Jimeno y Compañía. Unha empresa moi curiosa, como vedes, compañía importadora e exportadora de ovos. Bueno, Viana vai ser o xerente e aos poucos anos se vai convertir nun dos 4 socios desta empresa. Esta empresa tiña prácticamente na práctica como monopolio da recollida de ovos para a súa exportación en todo o sur de Galicia e o norte de Portugal ata Porto, ata Matosiños, con delegacións en moitísimos concellos. Aquí en Pontareas tiñan un almacén tamén, en Tui, en Valença, en Nas Neves, bueno, en a maior parte das localidades tiñan almacéns, ademais de que recollían nas feiras, recollen aquí na feira en Pontareas, os produtores de ovos daquela época, e tiñan unhas instalacións centrais en Guixar, que era a zona industrial daquela en Vigo, incluso con cámaras frigoríficas, que daquela era un avance tecnolóxico de máximo nivel, e dende aí exportaban a Marrocos, a Inglaterra, a outros lugares do Estado, non? Bueno, esta empresa, para que vos fades unha idea do volume de diñeiro que manexaba e que explica en boa medida a fortuna que vai conseguir Viana vindo dunha familia humilde de moi pouquiños recursos, en teses doutorais sobre o Porto de Vigo na primeira década do século XX, estamos falando de 1902, cando ele empeza a traballar nesta empresa. Nesas teses doutorais se conta, por exemplo, que a exportación de ovos representaba no Porto de Vigo o 20% das exportacións, por enriba do que representaban as conservas, coa diferencia de que conserveiras había entre 10 e 20 nesa década, e empresas dedicadas a isto só había a de Jimeno y Compañía, e uns anos despois aparecerá outra máis. Isto é o que explica que no ano 36, cando a Garda Civil fai os informes sobre Alejandro Viana para procesalo, calculan o seu patrimonio nunha cantidade en pesetas que, trasladado a euros actuais con un certo rigor, estaría entre 3 e 4 millóns de euros actuais. Por iso, o vídeo, cando mirades o principio do vídeo, o de un home feito a sí mesmo, porque evidentemente a él non lle regalaron nada, e coas súas capacidades, as súas actitudes, foi capaz de ir avanzando. Esta non foi a única actividade empresarial a que se dedicou e a que se vai dedicar. El depois se convirte tamén en conserveiro. Seguimos na primeira década do século XX. De feito, vai ser directivo da Unión de Fabricantes de Conservas da Ría de Vigo. Vai ser o representante dos exportadores do Porto de Vigo. Durante varios anos, vamos a ver na prensa, habitualmente defendendo os intereses dos exportadores do Porto de Vigo ante o goberno do Estado sobre diferentes cuestións que lles afectaba a este sector. No ano 1907, vaise producir un feito na súa vida que vai ser tamén trascendental, tanto persoal como a nivel, digamos, social, que é o seu casamento. No ano 1907, el se casa con Josefina do Tras Fábregas, tamén que vedes aquí, polos apelidos xa vos podes imaginar, era de familia catalán, de cataláns que viñeran no século XIX, finais do XVIII, principios do XIX, para o Morrazo, que se dedicaban a salgadura, que nesta altura xa se dedican a conservas dotras, que é unha conserveira que vai durar ata prácticamente os anos 60, e isto xa supón, digamos, a introducción dese rapaz que dunha familia humilde se marchou para Vigo a traballar,
a introdución definitiva na burguesía industrial viguesa destes primeiros anos do século XX. Nos anos seguintes e nas décadas seguintes vai seguir con muchísimas actividades económicas, vai ser vocal da Caixa de Aforros de Vigo, vai ser tamén accionista do Banco de Vigo, vai ser vicepresidente do Consello de Administración da promotora do Estadio de Balaídos cando se construe o Estadio de Balaídos nos anos 20 nesta cidade, e vai participar na constitución de muitísimas outras empresas pesqueiras, como por exemplo a empresa pesqueira Viana Bandeira Compañía, con un empresario portugués, Antonio Bandeira, que a algúns vos sonará porque tiña aquilo de Bodegas Bandeira no Calvario, onde agora hai un centro comercial que se chama de feito Bandeira, aí vedes de feito ese negocio dos anos 60 ou 70, e vai acabar sendo na década dos 30 presidente dunha das principais empresas de Vigo, a de Tranvías Eléctricos de Vigo. Ele era un dos máximos accionistas e se acaba convertindo nos anos 30 no presidente desta empresa que, como digo, foi tamén das máis importantes da cidade no primeiro terzo do século XX. Bueno, el ten moita actividade tamén empresarial en Portugal, tanto é así como o avó Ponciano se acordaba moitas veces e comentaba que se acordaba de que Viana tiña unha habitación alugada todo o ano nun hotel de Porto, dicir, con tanta frecuencia e botaba tanto tempo alá que xa non lle compensaba andar a coller unha habitación cada vez que iba, xa tiña unha habitación como se tivera unha segunda residencia en Portugal das longas estancias que tiña lá, porque tamén tiña os negocios de conserveiras, do tema dos ovos, porque exportaban a través do porto de Leixoes en Matosiños, ademais do de Vigo. Aquí o vemos nun balneario en Portugal, con un personaxe que aínda non o teño identificado. E en paralelo coa súa actividade empresarial, como era moi habitual naqueles tempos nas persoas como Viana que viñan dunha extracción humilde, eles ao mesmo tempo teñen un compromiso social e un compromiso político. Vai ter unha gran actividade social na cidade de Vigo. Sempre falo de Vigo porque el vivía en Vigo, pero el viña todas as fins de semana a Pontareas, onde tiña unha irmán solteira, onde tiña a súa nai, que viviu hasta os anos 20 ou 30, e visitaba sempre todos os fins de semana, sempre viña a Pontareas e tiña moita relación con Pontareas. Bueno, el foi un dos fundadores do Ateneo de Vigo, vai ser tamén presidente do Círculo Mercantil de Vigo, toda unha institución da cidade no primeiro terzo do século XX, aquí o vedes nun encontro de directivas do Círculo Mercantil de Vigo e o Círculo Mercantil da Coruña. El vai ser un dos cofundadores da editorial que vai publicar El Pueblo Gallego, principal xornal de Galicia dende o ano 23, que é cando se funda, ata o ano 36, vai ser de feito o seu primeiro conselleiro delegado do xornal El Pueblo Gallego e íntimo amigo de Portela Valladares, que vai ser, además, logo presidente do goberno, con quen ten unha, como digo, unha estreita confianza. E durante todos estes anos, hasta o 36, el vai ter tamén muitísima actividade social filantrópica, altruista, de axuda aos demais, sobre todo as persoas máis desfavorecidas. Vai montar unha fundación para a infancia que se chama Fundación Viana, que se monta ademais cos cartos que se recadan nunha homenaxe que os cidadáns vigueses organizan a Alejandro Viana nos anos 30. Vai a participar na Casa da Caridade de Vigo como un dos seus directivos xunto a Eugenio Fadrique, algún vos sonará tamén, un gran empresario vigués con quen Viana tiña unha estreita relación de amizade, e ese altruismo el vai no levar incluso a súa vida persoal. Nos anos 20, unha irmán de Alejandro Viana morre e deixa orfos de nai a 6 fillos, a 6 nenos moi pequenos, novos, que o pai os deixa abandonados, vivían nas neves, e o meu avó ainda se acordaba disto, de como os primos chegaron aquí a Pontareas descalzos, feito unha calamidade, e Alejandro Viana e a súa muller deciden acollelos na súa casa en Vigo como se foran os seus fillos e criálos e cuidalos como os seus fillos, porque Alejandro Viana e Josefina Dotras non van ter fillos, e o que si fan é, como digo, acoller a estes seus sobriños. Aquí vedes unha foto con dous deles, con Viana, a muller que está no medio, e a sogra de Alejandro Viana na esquerda. Como exemplo, por anecdótico e por curioso, dese traballo altruista e filantrópico, pois aquí temos unha nota de prensa do ano 24, onde se comenta como Alejandro Viana organizou un partido de fútbol entre o Celta e o Porto, en Portugal, para recadar fondos para o Sanatorio Marítimo do norte de Portugal. Este tipo de actividades eran, como digo, moi frecuentes e moi habituais, aparecían na prensa, donacións para todo tipo de causas solidarias, etc. Bueno, toda esta actividade empresarial e social fai que Viana teña, digamos,
unhas relacións sociais con moitos personaxes moi coñecidos. Aquí o vemos, por exemplo, con Amado Garra, que é o que está no centro, en Palma de Mallorca, no ano 34, Viana é o da dereita, o da esquerda aínda non identifiquei que personaxe é. Aquí o vemos tamén, por exemplo, nas múltiples estancias que tiña ele en Mondariz Balneario, daquela os ricos, a xente con moito diñeiro, veraneaba e pasaba o seu ocio en balnearios, non? Era o típico daquela época. Aquí vemos con Cesario Corval, o doutor Corval, que ten en Vigo unha rúa dedicada, que era coñecido como médico dos pobres, outra persoa tamén moi altruista, de feito hai outra fundación que se chama Corval Viana, que montaron entre os dous tamén para axudar tamén a infancia. Aquí o vemos en paseos por Mondariz Balneario. E aquí vemos outra imaxe con outro personaxe moi coñecido de Vigo, con Gregorio Espino, que é este señor de bigote que está aí á esquerda de Alejandro Viana, con bastón, nun acto oficial. Aí tamén está Carlos Sotelo á esquerda de todo, que daquela era ministro nunha visita nun acto oficial en Vigo. E aquí vedes, imaxes, fotos das que teño moitas, con moitos personaxes desa época de Vigo, de outros lugares que tiñan a Mondariz Balneario como centro, incluso a intelectualidade, non? Tiña a Mondariz Balneario como o epicentro do seu ocio, non? E do seu lecer. Como exemplo da importancia que Alejandro Viana tiña en Vigo e da relevancia da súa figura, aquí temos un libro do ano 32 sobre Vigo, Tratado de Viguismo, de Bernardo Bernárdez, onde se fai unha semblanza moi elogiosa e laudatoria de Alejandro Viana, que, por certo, se adianta o que calquera que lea o libro o vai perfectamente a descubrir e a percibir, non? Puntilloso en cuestións do ben público, sereno, recto, inflexible, constante ao servicio de toda a causa de xusticia, non, Luis? Eso se mira perfectamente no libro cando un lee como era o seu carácter e como actúa nesa situación a partir do ano 36. Isto nos dá unha idea de quen era Alejandro Viana para os vigueses nesa altura do ano 32. E dicía antes que en paralelo coa actividade empresarial e coa actividade social tamén hai un compromiso político. Viana é republicano, de conviccións republicanas e democráticas, dende moi novo, sobre todo da man de Amado Garra. Amado Garra é o líder republicano vigués por excelencia, daquele de Ponteareas, é o que monta o Partido Republicano Vigués. Viana vai participar nas candidaturas de Amado Garra como candidato a concelleiro, aínda que non sabe, estamos falando da segunda década do século XX, e no ano 1919, de feito, Viana é detido e encarcerado con motivo dunha folga xeral que hai en todo o Estado, onde se cuestiona a monarquía, se pide democracia, se pide república, e encarceran a moitísimos republicanos. Viana encarcerado no Castelo do Castro durante máis de 2 meses, ata que finalmente todos son liberados e as cousas volven á normalidade. É curioso, se ledes a información desta época, nos chamaría moita atención hoxe en día que, ademais de deter e encarcerar a sindicalistas, obreiros, etc., era unha folga xeral, tamén encarcelan e deteñen a médicos, a farmacéuticos, a empresarios, a abogados, etc., non? Porque a mí era realmente interclasista, digamos, a defensa deses principios republicanos e democráticos nese momento, non? Do ano 1917. Chegamos aos anos 20, el se convirte en tenente alcalde do goberno que preside o alcalde Gregorio Espino en Vigo, e o concelleiro ademais de Facenda en concreto. Vai facer unha gran labor de saneamento económico do concello, de investimentos públicos, de municipalizacións de moitísimos servizos. El é realmente o motor dese goberno. Se mirades a prensa desa época, Gregorio Espino é unha figura máis institucional, o que está todos os días na prensa defendendo a acción de goberno, contestando a oposición nos plenos, etc., é Viana de forma continua e constante. De feito, esta imaxe que vedes aquí, a despedida de Gregorio Espino cando dimite como alcalde no ano 25, levaban 2 anos e pico gobernando. Alejandro Viana queda como alcalde, sustituindo a Gregorio Espino. A xente quere que siga de alcalde, pero el finalmente, despois dun mes, decide tamén presentar a súa dimisión e renunciar a continuar como alcalde da cidade de Vigo. Aquí mirades ampliado, Gregorio Espino a dereita, a esquerda Alejandro Viana, se non me confundo, que está ao lado dele Martínez Garrido, que será uns anos despois alcalde na República de Vigo. E para que fades unha idea do revolucionario que foi a súa actuación municipal, con cosas moi avanzadas para esa época, aquí temos unha frase del en El Pueblo Gallego, das moitas entrevistas e declaracións que facía, cando el pon en marcha toda unha serie de impostos para os que teñen máis, para que contribúan ás arcas municipais, se produce unha contestación social por parte das clases máis adiñeiradas que focalizan toda, digamos, a súa agresividade en Alejandro Viana, porque non queren contribuir, non?
E aquí vedes como di que non creo que sexa pedir moito ás clases pudientes entre as que está el mesmo, o sea, que el se estaba aplicando a sí mesmo ese tipo de política, que unha parte do que teñen o dediquen ao engrandecemento da cidade de Vigo, non? Era unha visión moi avanzada para esa época nisto e en muitísimas outras cousas que se poñen en marcha nesa altura nese goberno municipal. Bueno, chegamos ao ano 30, estamos xa nas portas da Segunda República e aquí vemos Alejandro Viana presidindo un acto en Salvaterra, na sede das Federacións Agrarias, con Otero Pedrallo, con Portela Valladares, con Álvarez Gallego, con Enrique Peinador. Bueno, e vade ir vendo como Viana as súas relacións sociais eran con personaxes moi coñecidos da vida política, intelectual, de Galicia, daqui da nosa zona, etc. Non? O que fai ainda máis sorprendente que fora un absoluto descoñecido. Non? Bueno, chegamos ao ano 31, se proclama a Segunda República e Alejandro Viana se converte no presidente provincial en Pontevedra do Partido Izquierda Republicana, que é o partido de Manuel Azaña, que vai ser logo presidente da República. El se vai encargar de organizar o partido en toda a provincia, en Vigo. Aquí vemos unha entrevista del que lle fan no ano 33 con motivo das eleccións xerais nas que el é candidato a diputado xunto con Castelao, cos galeguistas, cos agraristas, cos republicanos. Non saen elixidos nesa convocatoria electoral. Durante estes anos el tamén vai a ter moita relación, como dicíamos antes, con Bernardino Machado, expresidente da República Portuguesa, e tamén vai ter moita relación estreita cos galeguistas. E que a Republicana ten moita relación co Partido Galeguista. Vamos a ver a Viana participando e intervindo en actos do 25 de xullo con Castelao, con Valentín Paz Andrade, con Alexandre Bóveda. Aquí temos, por exemplo, correspondencia del con Alexandre Bóveda, cartas tamén de Alexandre Bóveda a Alejandro Viana, como esta que vemos aquí, e chegamos ao ano 36. Febrero do 36 volve a haber eleccións ás Cortes Xerais e se presenta a candidatura da Fronte Popular, na que tamén Viana participa novo como candidato, unha candidatura onde van galeguistas como Castelao, onde van socialistas, comunistas, agraristas, republicanos, e que é unha candidatura que vence nesas eleccións. Alejandro Viana sale elixido deputado, é deputado nas Cortes Xerais, é o candidato máis votado en Vigo, e daquela eran listas abertas, se votaban as persoas, incluso por riba de Castelao, que é o máis votado na provincia de Pontevedra. E isto que vedes aquí é unha orla con todos os deputados elixidos pola Fronte Popular no Estado español. A esquerda no recadro están os deputados galegos. Vedes a dereita ampliado, abaixo Alejandro Viana, arriba inconfundible tamén o círculo a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. A esquerda de Castelao está Osorio Tafall, que fora alcalde de Pontevedra, íntimo amigo de Alejandro Viana. Viana é o padriño dunha filla de Osorio Tafall que ainda vive en Pontevedra. A esquerda de Alejandro Viana está Suárez Picallo, Ramón Suárez Picallo, o galeguista, diputado que tamén vai ser, co que vai ter unha estreita relación durante a Guerra Civil. E, bueno, aquí a prensa dá conta da elección de Alejandro Viana como novo deputado nas Cortes Xerais no ano 36. El empeza a súa actividade a partir de febreiro, unha vez que toma posesión no mes de abril, e no mes de xuño, o 28 de xuño, ven a Galicia, ven a Vigo, para votar no referendo do Estatuto de Autonomía de Galicia, que se vota ese día aquí no noso país. Ven, participa, vota a favor do Estatuto, e o día seguinte, o 29 de xuño, se marcha de novo para Madrid para continuar co seu traballo como deputado. Entre eses traballos está precisamente o de entregar o Estatuto de Autonomía, que foi apoiado maioritariamente polo pobo galego para esa autonomía. Aquí vemos unha imaxe da entrega do Estatuto de Autonomía o 15 de xullo do 36 o presidente das Cortes. 2 días despois, o 17 de xullo, van facer o mesmo acto con Azaña, que é o presidente da República, xusto na véspera do golpe de Estado. E aquí vedes Alejandro Viana, aí á esquerda, o que está atrás de todo, pues, inconfundible tamén Castelao. Diante de Castelao, esa señora que vedes aí, que é Miramontes, é a muller de Ángel Casal, que tamén está por aí, que era o alcalde de Santiago de Compostela. O que está no centro do círculo é Martínez Garrido, o alcalde de Vigo. Aí están os presidentes das deputacións provinciais, os alcaldes das principais cidades galegas, outros deputados tamén das Cortes Xerais. E este é, digamos, este é o momento onde se empeza realmente o libro. Todo o que contei ata aquí no libro se despacha en 4 líneas, non? Entón, aquí é onde empeza realmente o que se conta no libro, non? Pero é un momento tamén importante de facer unha reflexión, para iso expliquei todo o que era a vida de Viana hasta este momento, non? Eu intento facer unha reflexión importante para entender o que pudo supoñer para unha persona como Alejandro Viana o que se conta no libro a partir do golpe de Estado.
Cando Alejandro Viana, o 29 de xuño do ano 36, depois de votar no estatuto, a favor do estatuto, se marcha para Madrid, para fazer outras cosas isto, o último que se pode imaginar é que nunca máis vai volver a pisar a súa casa. O último que se pode imaginar é que nunca máis vai volver a ver a mirante parte da súa familia, a todos eses sobrinhos que criara na súa casa, o meu avó, etc. etc. O último que se pode imaginar é que nunca máis vai volver a ver a súa cidade de adopción, nunca máis vai volver a pisar na súa vila de nacemento Pontareas. O último que se pode imaginar é que nunca máis vai volver a ver a grande parte de todos eses amigos que tiña do mundo empresarial, social, político, etc. Que moitos deses amigos, sobre todo da política, moitos dos que están aquí nesta foto, volven no último tren do 17 de xullo de regreso a Galicia e atopan logo a súa morte nos días, nas semanas e nos meses seguintes, asesinados, fusilados, nas cunetas, etc. etc. El, con Castelao e algúns máis, o Osorio Tafal, decidiron quedar en Madrid algúns días máis e probablemente iso significou salvar a súa vida. O último que se podía imaginar é que iba a estar 11 anos separado físicamente da súa muller, 11 anos sin ver a súa muller. Era o último que se podía imaginar cando o día seguinte, con toda a normalidade, volve para Madrid. El, unha persoa que, como vedes, levaba unha vida no que xa o fora todo na súa cidade, el mesmo dicía que para ser diputado era como un cargo honorífico, era como un honor, un símbolo sagrado, desa visión que tiña na política esta xente naquela época, que era meterse xa na política neses grandes niveis cando un xa fora todo, xa tiña a súa vida resolta e decidían devolverlle á sociedade en boa medida parte do que a sociedade lles dera a eles, non? Cando conseguiran esa posición económica tan salientable, pois dedicándose á acción pública en beneficio do conxunto dos cidadáns, non? Bueno, esa traxedia que vai significar o golpe de Estado da Guerra Civil, el vai vivir, ademais, en primeira persoa moi directamente. Un dos seus sobrinhos, Javier Estevez Viana, dos que acolleran a súa casa, vai ser detido en Canedo, vai ser torturado nos baixos da casa do Concello de Pontareas e asasinado no cemiterio de Pontareas. Outro dos seus sobrinhos, Manuel Estevez Viana, irmán do anterior, que era médico, fora médico municipal en Tomiño, estaba como médico neses momentos en León, alístase o exército republicano como tenente médico e morre en combate en Toledo xa no mes de setembro do ano 36, os 2 meses de empezar a Guerra Civil, deixando orfos a estes 2 nenos que xa non tiñan nai, que estaban en León, e quedando Alejandro Viana como titor, formalmente, a efectos da República, deses 2 nenos. Para que vos fades unha idea de novo de quen era Alejandro Viana para os vigueses e ao fío desta tutela, Enrique Blaine, que fora o primeiro alcalde republicano de Vigo no ano 31, vai ser detido en Vigo, depois do golpe de Estado, encarcerado, está enfermo, gravemente enfermo, morre no cárcere, e antes de morrer, nas súas últimas vontades, deixa escrito que quere que os seus 7 fillos queden baixo a tutela de Alejandro Viana e de Eugenio Fadrique. Isto nos permite facernos unha idea de quen podía ser Alejandro Viana para os vigueses, para que un home como Enrique Blaine, pensando que a guerra podía acabar ben para os republicanos, decidira que os seus fillos quedaran a cargo nesa situación de Alejandro Viana e de Eugenio Fadrique. Bueno, durante a guerra Viana vai estar sempre acompañando o goberno republicano, vai asumir responsabilidades, por exemplo, conselleiro no Consello de Administración do Banco de Crédito Industrial, que é un banco público, e vai a acompañar en todo o seu periplo o goberno republicano, de Madrid a Valencia, vai participar en todas as sesións de Cortes que se van celebrando durante todo ese percorrido durante os 3 anos da Guerra Civil. Aquí vedes unha imaxe da sesión de Cortes dos deputados en Valencia no ano 38 e tamén nas sesións de Cortes que se van celebrar finalmente xa en Cataluña, cando xa se desplazan a Cataluña todas as institucións republicanas, incluída a sesión de Cortes máis dramática, que é a que se celebra no Castelo de Figueres a medianoite, nos sotos do castelo, xa baixo bombardeos, donde só hai 60 deputados de casi 500 que tiña as Cortes Xerais. Entre eses 60 deputados só hai 4 galegos, un deles é justamente Alejandro Viana. Bueno, nos días seguintes, como sabedes, estamos xa en febreiro do 39, todo se ven abaixo, as tropas franquistas xa avanzan imparables hacia a fronteira con Francia e se produce todo ese éxodo espectacular de 500.000 de refugiados que escapan dos bombardeos, dos ametrallamentos, das represalias, etc., que cruzan os Pirineos nestas condicións tan tráxicas como se ven nestas fotos, que, por certo, nos recordan cosas que vimos non hai moito tempo, hai poucos meses, do que pasou, por exemplo, en Ucraína, ou non hai tanto tempo noutros países onde hai
conflitos deste tipo e que os seguirá, por desgracia, seguramente habendo, dúas diferencias. A primeira diferencia é que, bueno, estas imaxes son en blanco e negro e as que vemos hoxe en día son en cor, aínda que estas probablemente son bastante máis duras que o que é hoxe en día calquera situación de crise humanitaria onde hai outros medios para facerlle frente con respectos que había naquela época, non? E outra diferencia tamén é, digamos, a conciencia, non? A verdade é que é increíble, non? E isto é unha proba máis desa desmemoria, non? Que temos no noso país por culpa de unha transición mal feita. É increíble para os que sí sabemos estas cousas cando ves como co tema de Ucraína a sociedade galega e española lóxicamente e afortunadamente se conmoveu, non? E se sentiu moi, digamos, moi identificada e moi solidaria e ao mesmo tempo saber que hai ese descoñecemento absoluto de que iso que os estivo conmovendo, esas imaxes tan tráxicas, canta xente descoñece por completo que iso mesmo foi o que vivimos nós non hai tantos anos e o mesmo que viviron os nosos avós, os nosos bisavós, os tíos avós, etc. Non? Desgraciadamente, un país desmemoriado que, por desgracia, non ten esa conciencia do que supuxo todo isto. Non? Bueno, precisamente, se algo ten tamén de útil o libro, máis alá de dar a coñecer a vida de Alejandro Viana, é que tamén sirve para chegar á poboación en xeral o que supuxo o exilio. Non? Sobre todo o que supuxo o exilio nos primeiros meses en Francia, non? Porque moita xente equivocadamente pensa, bueno, cando a xente cruzou os Pirineos, o peor pasou. E o peligro estaba en quedarse aquí, que te podían matar, etc., unos bombardeos, unas represalias. Non, realmente hubo xente que atopou a súa morte precisamente ao cruzar os Pirineos. En todo ese tránsito e durante as primeiras semanas e meses de acollida en Francia, que foron un auténtico desastre na liña do que fixeron as democracias occidentais, que deixaron por completo abandonada a República durante a guerra, mentras Hitler e Mussolini apoyaban a Franco, aí pasou exactamente o mesmo. O trato que reciben todos estes exiliados cando cruzan os Pirineos é realmente lamentable, non? A metade deles, 250.000 aproximadamente, mulleres, nenos e vellos, son dispersados por toda a xeografía francesa en moi malas condicións, perden o paradoiro entre eles, co cal non saben onde están os seus familiares, se están vivos, se están mortos, etc. E outro 250.000, os que estaban en idade militar, o que fan é metelos en praias. Metelos en praias simplemente con alambradas en pleno inverno, praias nevadas, nas primeiras semanas sin ningún tipo de teito, teñan que facer buracos na area para protexerse das inclemencias do tempo, do frío, nun inverno que foi especialmente frío como do ano 39. Aquí vedes esta imaxe impresionante, 90.000 persoas nunha praia, como a praia de Surmer, e había máis praias con dúcias de miles de refugiados. Imaginemos o que é 90.000 persoas metidas nunha praia con alambradas onde lles botaban a comida, así como os animais, para que pelexaran polo alimento. Moitos van morrer aquí de inanición, van morrer de enfermidades, etc. Aquí vemos imaxes como estas, que, como digo, son absolutamente descoñecidas para parte da sociedade galega e da sociedade española por ese pacto de silencio que supuxo a transición da ditadura á democracia. Imaxes, como digo, espectaculares. E que fai o goberno republicano? Pois, se outra virtude ten tamén o libro é facer xustiza co que foi a actuación dese goberno derrotado nunha guerra, que os seus dirixentes, que se podían ter marchado cada un a intentar arreglarse a súa vida, e seguramente ninguén lle estaría reprochado nada nesa situación de caos absoluto, sin embargo, o goberno republicano decide en Francia asumir a responsabilidade moral de atender a ese 500.000 de refugiados, moitos deles soldados que deran ou que arriscaran a súa vida defendendo a democracia, e deciden quedarse en Francia, e con todas as dificultades que vai implicar, deciden montar unha organización para cos recursos que conseguiron sacar de España, o famoso oro de Moscú, tan denostado, para decir pouco menos que se quedaban co diñeiro nos seus bolsillos, atender o que os franceses non atendían, que era asegurar a subsistencia, a supervivencia de todos estes refugiados. E o que fan é crear o Servicio de Evacuación de Republicanos Españois. Aquí vedes unha ficha, modelo, dese servicio, unha ficha do censo, co que se iban recollendo os datos de todo ese medio millón de refugiados, para saber onde estaban, quen eran, que profesión tiñan, ver como podían axudalos. Esta organización vai a prestar atención en alimentación en todos esos campos de refugiados, vai a prestar atención en vestido, en roupa, vai a prestar atención sanitaria, van a alugar castelos e albergues para aí crear colonias infantís onde meten os nenos,
para crear tamén albergues para os mutilados de guerra, que eran miles de persoas mutiladas de guerra, van a pagar subsidios a familias francesas para que acollan as súas casas a refugiados, van dar subsidios a outros refugiados que están fora dos campos de concentración para que podan tamén subsistir nesa situación. Estamos falando de subsidios para todo tipo de xente. Hai subsidios para magistrados do Tribunal Supremo que en Francia non tiñan de que vivir, non tiñan que habilidades para poder traballarse que en algo, non? Había casos realmente asombrosos, non? Bueno, no marco de toda esta actividade que fai o goberno de exilio nunhas dificultades enormes, porque pensade que o goberno francés xa a finais de febreiro, antes de que acabe a guerra, recoñece xa o goberno franquista e, polo tanto, a República se queda sin representación diplomática, sin embaixadores, sin cónsules, que pasan a ser xa franquistas a partir dese momento, e o goberno republicano é como unha especie de organización clandestina, que funciona únicamente protegida pola diplomacia mexicana, que é o único país que, tanto durante a guerra como despois, vai a estar a altura das circunstancias apoiando a democracia española, non? Bueno, é un traballo moi complicado, moi difícil, porque non poden ni siquiera ter contas bancarias. Francia ten un acordo con Franco, polo cal todo o que consigan localizar de patrimonio sacado de España deben devolverlo a Franco, co cal teñen que traballar montando un trus en Suiza e con figuras de enxeñería financiera para poder manexar todo ese diñeiro e apoiar e axudar a todos esos refugiados con esa axuda humanitaria. Bueno, pues neste comportamento meritorio que ten ese goberno derrotado de asumir esa responsabilidade moral, se encanta tamén o que fai Alejandro Viana. Alejandro Viana, que xa ten 60 e algo anos, que ten parte do seu patrimonio a salvo, afortunadamente, que ten 2 sobriños en México xa exiliados, que se podía exiliar, marcharse a México tranquilamente, refacer a súa vida con unha certa tranquilidade, xa coa idade que tiña ademais, decide quedarse tamén en Francia. E decide quedarse en Francia e asumir, ademais, unha responsabilidade dentro deste servicio de evacuación que é a sección de emigración. Se convirte no xefe da sección de emigración, que é a que se vai encargar de organizar expedicións colectivas en barcos para sacar a milleiros e milleiros de refugiados deses campos de concentración e leválos a América, onde é máis fácil que podan refacer a súa vida, onde teñen familiares, amistades, polo idioma, etc. etc. Claro, non é probablemente casualidade que se lle encomendara en concreto a Alejandro Viana esta función. Pensade que Alejandro Viana levaba toda a vida sendo exportador, sabía moito de manexar capitais entre diferentes países, e aquí facía falta alguén que soubera manexar os cartos duns países a outros, evitando que pudieran ser localizados polos franceses e devoltos a Franco. Alejandro Viana sabía moito de fletes, sabía moito de embarques, sabía moito de organizar expedicións en barco, daquela para transportar mercadorías, ovos, conservas, agora é para transportar persoas, pero non era un mundo alleo para él todo o que tiña que ver co transporte marítimo, co cal non é de extrañar que él se encargue diso, porque é unha persoa que sabe moito desa materia. Bueno, el vai ser o responsable a partir do mes de abril do 39 dos embarques máis míticos do exilio republicano, como o barco Mexic, que vedes nesta imaxe, ateigado aí de refugiados, o Ipanema, onde marcha, por exemplo, Florencio Delgado Gurriarán, a que se dedicou este ano ao Día das Galegas, e outros moitos intelectuais e políticos, o barco Sinaya, outro barco mítico tamén do exilio. Aquí marchan, como digo, milleiros de refugiados rumbo a México, que é onde van a refacer a súa vida, ou o barco Winnipeg. Aquí temos a Alejandro Viana, outra curiosidade sorprendente, Alejandro Viana xunto con Pablo Neruda, o poeta chileno, no porto de Burdeos, organizando o embarque deste buque con destino a Chile. Pablo Neruda é o cónsul especial do goberno chileno para organizar esta expedición, coa que máis de 2.000 refugiados que van neste barco refán a súa vida neste país sudamericano. Por suposto que no barco, pois, lóxicamente, todo tipo de recoñecementos hacia México, ao goberno republicano, a Cárdenas, que é o presidente da República Mexicana. Aquí vemos, de feito, ao presidente da República Mexicana con nenos que xa foron acollidos en México durante a guerra. E, bueno, estamos xa a finais do brando 39, xa saliron sobre 7.000, 8.000 refugiados neses barcos, e en setembro está ya a Segunda Guerra Mundial. Francia entra en guerra con Alemania, Alemania inicialmente ten un pacto con Stalin, a República se lle achaca que é procomunista, que ten moi boa relación con a Unión Soviética, e a partir dese momento os franceses van a ter xa unha atitude de moita hostilidade hacia os republicanos e hacia o servicio de evacuación. E iso coincide ademais xustamente co momento no que Viana se converte no director xeral de todo o organismo. Xa non é só
só dos embarques, sino que se encarga e é o responsable máximo do servicio de evacuación. Aquí vedes unha ficha das centos, milleiros de fichas que hai na Fundación do PNV, por exemplo, de exiliados, unha ficha do SERE asinada por Alejandro Viana como director xeral deste servicio. Como digo, ahora empezan xa os problemas, estamos a finais do ano 39, empeza a haber intervencións policiais da Xandarmería francesa nos locais do SERE, se incautan de documentación, se incautan de cartos en metálico, empeza a haber registros domiciliarios do domicilio de Alejandro Viana, empeza a haber tamén causas judiciais, Viana ten que ir a declarar ao xulgado e outros dirixentes republicanos con frecuencia para dar explicacións de onde proceden os cartos, que actividades están facendo. Iso, de feito, obriga a Alejandro Viana a sair nunha rolda de prensa ante os xornalistas en París para defender a actuación que está facendo o servicio de evacuación con toda a transparencia e con toda limpeza. Neses primeiros anos do ano 40 se organizan máis viaxes á República Dominicana, onde salen máis centos e milleiros de refugiados, e Alejandro Viana se converte tamén no representante en París das sociedades galegas de diferentes países americanos, das sociedades galegas de Bos Aires, das sociedades hispanas confederadas de Nova York, que lle remiten a Viana listaxes de refugiados que están en Francia e cartos, para que Viana se encargue de localizar a esas persoas e con eses cartos que lle envían dende América poder pagar as pasaxes en barcos de liña regular que aínda van hasta México para poder leválos a América a todas estas persoas. Ao final, con todo este traballo, sobre 17.000 persoas saíron en barco dende Francia rumbo a América con todas estas xestións e traballos que fixo Viana durante todo prácticamente un ano inteiro. Simplemente a modo de exemplo, para que se entenda cal era o traballo do día a día que teña que xestionar Viana, aquí vemos unha carta que lle manda a un dos delegados que tiñan por as diferentes cidades onde había campos de concentración, donde lle avisa, lle informa de que lle manda 4.000 e pico francos importe da construción de próteses para 22 enfermos. Este era o día a día cotián da actividade que facían dende este servicio para intentar facer máis levadeira a vida a todas as persoas que estaban nunha situación realmente dramática, non? Bueno, chegamos xa a maio do 40, os alemáns entran en Francia, en xuño entran xa en París, 2 días antes de que entren en París, Viana escapa dende París rumbo a Burdeos, hacia o sur, con miles de parisinos que escapan tamén da ameaza nazi, chega a Burdeos, onde xa hai bombardeos dos nazis, aí ainda consigue que un embarque máis, fletar un barco máis que o barco Cuba, onde marchan 500 refugiados, os últimos traballadores prácticamente que quedaban deste servicio de evacuación, e durante eses días, estamos falando de xuño do ano 40, Viana vai organizar ali tamén o aloxamento dun grupo de 12 dirixentes republicanos, o presidente do goberno, Juan Negrín, Casares Quiroga, que fora presidente do goberno coruñés republicano moi amigo de Alejandro Viana e outros dirixentes. Él organiza o aloxamento destas persoas que finalmente chegan a Burdeos baixo a protección mexicana en coches de pabillón diplomático, se esconden na embaixada de Chile, salen con identidade falsa nun barco carboeiro grego nas bodegas, rumbo a Inglaterra, baixo bombardeos tamén dos nazis que estaban bombardeando o porto onde estaban salindo tropas polacas e tropas aliadas escapando xa da hecatombe que se producía nese momento, e Alejandro Viana non se marcha. A min, a verdade que ao principio me chamaba a atención, dicía, pero que raro que non marcha ni no último barco que fleta, ni marcha con estes últimos que xa era el sálvese quen pueda, porque aí xa non había nada que facer, porque xa se sabía que os nazis iban chegar a Burdeos, iban a ocupar todo Francia, iba a haber un armisticio, etcétera, etcétera. De feito, Viana manda esta postal o día 17 de xuño do ano 40 a súa irmán aquí en Pontareas, simplemente dicindo, confirma a miña postal, continuo sin novedade. Parece que di pouco, pero decía demasiado. Ese cuño que vedes invertido é o cuño da censura militar, toda a correspondencia pasaba pola censura militar, e era unha postal de Burdeos, enviada dende Burdeos, co cal estaba informando do seu paradoiro, estaba dicindo onde estaba para uns servicios franquistas que estaban con ansias de deter a persoas como Alejandro Viana. Bueno, eu non sabía por que non marchara ata que se publica un libro con toda a correspondencia do embaixador de México nesas datas en París. E nesa correspondencia aparece unha carta de Alejandro Viana, donde ele mesmo lle explica ao embaixador por que se quedou. E di que se decidiu quedar incluso cando os alemáns ocuparon a cidade de Burdeos porque consideraba que a súa obriga era seguir atendendo moral e materialmente os refugiados que todavía permanecían en París, en Francia. É dicir, aplica esa máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco, aínda que sexa arriscando a súa vida, porque efectivamente poñía en risco a súa vida. Como moitos sabedes,
en canto xa os alemáns ocupan Francia e hai ese armisticio cos colaboracionistas nazis franceses, empezan xa os secuestros, é dicir, xa Franco, a Falange, xa ten a complicidade necesaria co Gestapo para empezar a secuestrar a dirixentes e empezar a aplicar a vinganza. Entre os secuestros se secuestra ao presidente da Generalitat de Cataluña, Lluís Companys, que é fusilado, se secuestra a un amigo de Alejandro Viana, Ponteareán, ao doctor Fernández Vega, José Antonio Fernández Vega, que ten unha rúa e unha praza en Ponteareas, que fora gobernador civil de Málaga, que é secuestrado pola Gestapo e entregado a Franco e finalmente fusilado, que, como digo, tivo moita relación con Viana durante a Guerra Civil, tamén se conta no libro. Bueno, pois Alejandro Viana tamén vai ser víctima dun intento de secuestro por parte da Gestapo e da Falange, el mesmo conta na súa correspondencia, pero recibe unha confidencia o día anterior de que se vai producir ese intento de secuestro no seu domicilio e ese día os que vivían con él e él se esconden en diferentes hotéis esa noite de Burdeos, evitando esa detención que finalmente sí se produce dunha compañeira de piso que volve o día seguinte a ver que pasou e ali están os da Gestapo que a deteñen e a encarcelan. Bueno, eles a vista do cariz das cousas deciden, teñen que escapar e cruzan todo Francia dende oeste ata leste, hasta preto da fronteira con Suiza, ata este pobiño que vedes aquí, la Loubès. Todas estas imaxes que vades ir vendo son imaxes de postais, non son sacadas de internet nada, son postais orixinais, sobre todo algunhas son de Viana, pero a maioría son de un compañeiro moi amigo del, Ponteareán, que tamén ten un papel moi importante, que se conta tamén no libro, que era Pastor Candeira, un madeireiro daqui, da localidade, do mesmo partido que Alejandro Viana, que vai ser como o seu lugarteniente, sempre vai estar con él durante a Guerra Civil, e tamén facendo traballos neste servicio humanitario. Eles dous, máis esa muller que finalmente consigue escapar dos nazis depois de ser encarcelada, vanse esconder neste pobo durante varios meses, contactan coa diplomacia mexicana, con Portela Valladares, que está preto de Marsella, para intentar conseguir subir a un barco que o saque de Francia, nesa situación na que Franco está pedindo a extradición de todos os republicanos. Bueno, se trasladan en novembro do 40 a este pobo no Mediterráneo, preto de Marsella, porque hai posibilidades de coller un barco en novembro do 40, ao final non se pode fletar o barco porque a Gestapo e a Falange o impiden, e finalmente, despois dunha espera angustiosa onde moitos republicanos son detidos, el non, pero hai outros republicanos como Portela Valladares, que é detido, que se pide a extradición, finalmente consiguen embarcar en xaneiro do 41 neste buque, o Alsina. Un buque onde van 200 republicanos con 500 xudeos e centos de húngaros, austríacos, que escapan da barbarie nazi de Europa, nunha viaxe que tiña que durar 20 días para chegar a Bos Aires. Bueno, o que tiña que ser unha viaxe xa para poñer fin a todas estas calamidades, como se dunha maldición se tratara, se acaba convertendo nunha nova odisea que os vai levar primeiro hasta Dakar, onde fan unha primeira escala aos poucos días, pero se van a mirar impedidos de cruzar o Atlántico. Os ingleses non lle dan permiso para cruzar, se fan, se arriscan a ser afundidos, non sería o primeiro transatlántico, o barco de pasaxeiros afundido na Guerra Mundial, e se miran obrigados a quedar vivindo no porto de Dakar dentro do barco durante 5 meses, en condicións lamentables e durísimas, cun clima tropical, hai pasaxeiros que de feito morren durante esa espera, e el vai ter aí a oportunidade de novo de facer o seu traballo humanitario. Dende Inglaterra lle manda ao goberno republicano 100.000 francos que reparte entre todos os pasaxeiros para que podan subsistir durante eses meses en Dakar. Finalmente os trasladan no mes de xuño a Casablanca, os internan nun campo de concentración, de novo en condicións moi duras, durante uns cantos días, ata que saen grazas á intervención da diplomacia argentina. El se instala nun hotel en Casablanca, dende onde empeza a facer numerosas xestións cos republicanos en Londres, coa a diplomacia mexicana en Marsella, con unha organización xudea en Lisboa. Aquí, de feito, nesta carta, o exembaixador da República en Londres explica que está facendo xestións para intentar ir el en barco ata Lisboa, para ali fletar un barco que colla os republicanos en Casablanca. Bueno, depois de innumerables xestións del e de outras organizacións e dos mexicanos, por fin, o 30 de outubro, consiguen embarcar en Casablanca neste buque portugués, o Cuanza, que agora sí, por fin, os vai levar ata México, donde desembarca no porto de Veracruz o 18 de novembro do ano 41, 5 anos e pico despois do golpe de Estado e de empezar
toda esta traxedia, donde, ademais do que tivo que pasar, hai que engadirlle algo que nós non temos agora, porque sabemos como acabou a historia, sabemos que acabou relativamente ben dentro do que cabe, pero tivo que vivilo coa incerteza, non? Incertidume de non saber cada día que vai pasar o día seguinte, como vai acabar a guerra, que vai pasar en Francia, que pasa coa dos nazis, cando está escondido, etc. etc. Vivir durante 5 anos coa angustia diaria de non saber moi ben que vai pasar coa túa vida. Bueno, despois, uns anos despois, chega a súa muller, aquí vedes a súa ficha tamén, como inmigrante, cando chega vía Estados Unidos ata México no ano 47, e ele en México vai conseguir refacer a súa vida, dando boa mostra de novo das súas capacidades empresariais, compra unha farmacia dunha familia, a familia Carreira de Pías, que tiña unha farmacia en México DF, compra esa farmacia, convirte nun próspero negocio, onde pon a traballar como dependente o que fora alcalde no ano 36 en Pontareas, Benito Casasnovas, que vai ser dependente na farmacia de Alejandro Viana, e o vedes paseando coa súa dona e paseando por México DF. El vai participar en toda a vida social do exilio en México, na creación do Ateneo Español de México, vai participar nas sesións de Cortes que se celebran no ano 45, con moitos deputados que de diferentes países van a México para celebrar eses encontros do Congreso, dos deputados, se reencontra con bellos amigos como Castelao, Osorio Tafal, etc. E o vedes nunha desas sesións de Cortes ali atrás. Aquí vemos tamén abaixo a esquerda con un deputado republicano da Coruña, Pardo Galloso, arriba nun banquete con diferentes republicanos, e á dereita vemos xa, pois nas últimas semanas, antes do seu falecemento, postrado xa nunha cadeira de rodas, antes de que morra o 30 de abril do ano 1952, que é cando falece en México DF, coa súa dona ao seu lado. Bueno, como vedes, é unha historia increíble, claro, dá para facer unha película casi, non? Sobre todo a parte do libro. Bueno, a mí me parece que fixen spoiler, pero hai moitas cousas que están no libro que non contei, porque pode dar fe aquí, Luís, que hai moitas cousas que non se contaron, pero a verdade é que eu, nestas charlas, prefiro contalo todo, ainda que a xente que bueno, xa non leo o libro que xa contou toda a historia, non? Pero prefiro que a xente que ven se marche tendo a información máis ampla e completa do personaxe de Alejandro Viana, con independencia que logo, se queren, pois podan ler o libro e disfrutar con máis detalle de toda esta historia, ainda que xa van saber como acaba a historia, non? Bueno, é increíble, non? É increíble que unha historia como esta, un personaxe como este, pois sexa absolutamente descoñecido, non se soubera nada, por suposto, na súa familia, en Vigo, en Pontareas, non ten ningún tipo de recoñecemento aínda a día de hoxe, teremos que remendalo e resolvelo, non, sen que haxa conflito de intereses en medio, pero é realmente increíble e unha mostra do que comentaba antes, de como se fixo a transición da dictadura da democracia, como non se fixo ben, e que este traballo de restauración, de recuperación e de xustiza se tiña que ter feito ben organizado nas institucións, como se fixo en moitos países que viviron situacións como a nosa de pasar dunha ditadura a unha democracia. Desgraciadamente, esta é a realidade que contrasta con outras que a fan muitísimo máis sangrante. Se vos buscades aquí no libro se di que é o Schindler galego, bueno, unha cosa así un pouco comercial, as comparacións a veces son odiosas, non ten moito que ver o Schindler co que fai Alejandro Viana, ten bastante máis mérito e máis risco, en certo modo, que fai Alejandro Viana, pero se vos buscades, por exemplo, o Schindler mexicano en internet, veredes Gilberto Bosques, o cónsul de México en Marsella, libros, todo tipo de traballos, actos de recoñecemento oficiais, rúas dedicadas, documentais, películas, etc. etc. Se buscades o Schindler portugués, Arístedes de Sousa, que fora cónsul de Portugal en Burdeos, nas mesmas datas que está Viana aí, con eses últimos embarques, que dá visados a moitos xudeos para que podan escapar, o Schindler portugués, tamén libros, documentais, ten un museo en Vilar Formoso, que está na fronteira con España, onde se recorda a súa figura, etc. Dous países, México e Portugal, aos que isto lles tocou tangencialmente, a Guerra Civil, por suposto, e a Guerra Mundial igual, non? Que teñen un recoñecemento que, sin quitarlle mérito, eran diplomáticos, traballaban co paraugas da diplomacia, se arriscaban a perder a súa carreira diplomática se os seus países tomaban medidas contra eles, pero no caso dos republicanos, como vimos, arriscaban a súa vida, literalmente, é dicir, poñían en risco a súa vida para intentar salvar aos demais. Como digo, é increíble, e ademais pon de manifesto outra cousa moi importante neste país tan desmemoriado por causa de como se fixo a transición, non? E é que persoas tiñamos e que sociedade tiñamos antes do 36. Cando nos contan esa milonga de que aquí non había burguesía, non había empresariado, eso da cosa de Cataluña, eso onde tal, claro que había, como Viana, muitísimos máis.
Había, o que pasa que eliminaron todo iso porque era máis o principal que había que eliminar, eran realmente os que lles supuñan máis perigo para eles, non? Persoas, digamos, máis moderadas, máis tal, moi ben posicionadas económicamente, pero cunha visión moi progresista da sociedade, da vida, etcétera, etcétera, non? E había que eliminalos e foi o que fixeron. Que sería este país si todas as persoas como Alejandro Viana e Alejandro Viana mesmo pudiera ter deixado con normalidade o seu legado á sociedade despois do ano 36? Evidentemente estaríamos falando dun país totalmente diferente si todo o que eles estaban vivindo e facendo e que relatamos antes no primeiro terzo do século XX non se tivera truncado como pasou co tema do golpe de Estado. Bueno, xa vos dixen ao principio que o de resumirse me daba moi mal, entón tedes que disculpar porque seguro que xa son horas máis que de cear, pero bueno, simplemente remato agradecéndovos a vosa asistencia. Dicía ao principio que para mí facer o traballo de investigación foi como resucitar, non? A meu tío bisavó dese esquecemento, eu non creo no máis alá, pero a veces te dá ganas de creer e pensar que Alejandro Viana estivo vendo como durante 60 anos, pois prácticamente, bueno, 60 non, 50 anos hai agora que morreu, non? Se celebraron, non, perdón, 70 anos, morreu no 52, cumpriuse 70 anos este ano. Iso, que depois de mirar como durante prácticamente 70 anos xa ninguén se iba a acordar del, estaba totalmente sepultado nunha lousa de esquecemento, que de repente saíra a luz e que a máis saíra a luz desta maneira, podes mirar a nivel xornais, na TVG, bueno, está tendo moitísima difusión, con vos hoxe aquí creo que xa son 1.300 as persoas que levan pasado polos máis de 50 actos de presentación que estamos facendo por toda Galicia, e unha satisfacción saber que cada vez máis xente sabe e coñece da vida de Alejandro Viana e do que supuxo, non, para o noso país, e de alguma maneira pois é un xeito de que eu sinta ainda máis esa resurrección, non? Marchades todos levando de alguma maneira Alejandro Viana tamén na vosa cabeza e no voso corazón. Moitas grazas. Bueno, si queredes comentar algo e preguntar algo, respondo moi brevemente, que xa sei que queredes marchar. Se alguén quere libros, ten Emilio libros aí atrás, se alguén quere algún libro... Dicenche cando fala a película, estanche preguntando. Pois iso é moi importante. Aquí temos o problema de que non temos un Spielberg. Claro, Spielberg fixo a lista de Schindler, é xudeo. Claro, a nos o que nos falta é alguén que colla, está aínda por facer a película sobre a Guerra Civil e unha película sobre o exilio que marque, digamos, historia, non? Que diga a verdade. E que ademais achegue de forma masiva, porque o libro está moi ben, pero chega hasta onde chega. Hoxe en día, o que chega é o audiovisual. E a verdade, que mo teño dito moita xente, e xente que está metida neste mundo, estamos facendo algunhas xestións nesa dirección, o tema dá para facer unha película ou casi incluso unha serie destas de Netflix, non? Unha serie de capítulos. É cara, porque hai que a produción, os barcos e tal, pero dá porque é un guión propiamente de película, pero é unha historia real, non? Pero é un guión de película. Fama de gatos, pero bueno, tempo, eu creo que se chegará a facer. Tamén a idea é sacar outro libro sobre a outra parte da súa vida, anterior ao 36, non é tan épica, nin de película, pero como mirachedes, tamén é moi interesante e merece a pena que se publique tamén. Está enterrado en México? Pois non, eu pensaba que sí, pero depois de moitas xestións e tal, descubrimos que a muller o truxo no ano 64, exhumáronno, e está en Pereiró. Está en Pereiró e non hai nin lápida ni nada. Ahora vamos a buscar a maneira de remediarlo. Está no panteón do que era a familia da súa muller. El iba a facer un panteón con Ómez Román, un arquitecto moi famoso de Vigo, que era íntimo amigo del, que se sabía mo avó, pero a Guerra Civil cortou todo, porque iba a facer un panteón como ten alá Cesario Corval, Espino, García Barbón, que va de Salía Pereiró, e aqueles son os mausoleos. El iba a facer, pero algo parecido, porque era dese, claro, dese... E ao final non pude facer nada, e morreu alá, e o trouxeron, e sí, que sabemos que está en Vigo, en Pereiró. Bueno, pues nada, moitas grazas. Venga.